O polémico informe de Costas que pon en entredito o futuro de tres depuradoras de Tragove unha vez remate a súa concesión leva os cambadeses á rúa. Uns 300 veciños concentráronse ás portas do Concello na defensa do sector. Critican a intromisión do Goberno central neste asunto, lembrando que é a Xunta a que ten as competencias en materia de portos autonómicos. Na concentración, tras a pancarta, presentes os representantes de todos os grupos políticos. Xusto antes, todos eles aprobaban por unanimidade unha moción conxunta e consensuada co sector e a confraría na que defenden a continuidade destas empresas en zona portuaria. La Corporación Municipal del Concello de Cambados en pleno desea manifestar su apoyo a las empresas y trabajadores afectados y a nuestro sector mar alimentario en su conjunto. Foi o alcalde o encargado de ler o texto íntegro da moción dirixida ao Ministerio para a Transición Ecolóxica. No documento reclaman seguridade xurídica para esas empresas que, lembran, precisan desenvolver a súa actividade preto do mar. Las depuradoras desarrollan una actividad industrial mar alimentaria de raíz tradicional marcadamente vinculada a la actividad del puerto, al integrarse en el espacio en el que se lleva a cabo la descarga de moluscos que son objeto inmediato de depuración, lo que acredita su intrínseca relación con el tráfico portuario. Ademais, indican que se trata dun sector crucial para a vila e a comarca cun fondo arraigo histórico. Son portadoras de una honda tradición cambadesa, sustento durante décadas de muchas familias del pueblo y la comarca, que han hecho y siguen haciendo sus vidas en torno al trabajo generado por un sector emblemático y fuertemente enraizado entre nosotros. Polo que lle piden ao Goberno central que respecten a legalidade e o exercicio das competencias autonómicas por parte do Goberno galego transferidas á Xunta no ano 84. Instamos al Gobierno del Estado y especialmente al Ministerio para la Transición Ecológica a fin de que tomen conciencia de la realidad expresada en la presente moción y reconozcan y amparen, en consecuencia, la legítima competencia de la Comunidad Autónoma de Galicia para la ordenación del espacio portuario, de conformidad y con estricta sujeción a la legislación autonómica en vigor. O pleno tamén serviu para defender a continuidade de servizos como a Praza de Abastos, o ambulatorio ou a estación de autobuses no seu emprazamento actual, algo que tamén pon en cuestión o informe de Costas.